e o que facemos é avaliar as competencias cognitivas das persoas, detectar, en caso necesario, o deterioro precoz, pero tamén hai outra rama que se dedica máis ao desenvolvemento da autoestima, ao desenvolvemento das competencias emocionais e ao autocoñecemento. Consideramos que é importante porque é imposible crecer se non reconocemos as habilidades e os nosos intereses e as cousas que nos gustan. Era decir que non, aprender que camiño quero seguir na vida, e para identificar eso necesitamos reconocernos a nosotros mesmos, a nós mesmos, e dar un espacio a eso que nós somos. A mí este taller me encanta e me aporta alegría e saber estar conmigo misma. E me encanta.